Os seus contemporáneos falan de Conrad como un cabaleiro de maneiras impecables. No corazón das Tebras hai unhas constantes dualidades. Está, por un lado, o civilizado estuario do Támesis e, por outro lado, o salvaxe río africano, que, se non lembro mal, nin o nomba como o río Congo. La voz siniestra del Congo, con su murmullo sobre la fatuidad, la vileza y la codicia del hombre, barrió las generosas ilusiones de mi juventud y me llevó a mirar en el corazón de una inmensa oscuridad. Tal vez consista en este horror. Debemos matarlos, debemos incinerarlos, cerdo tras cerdo, vaca tras vaca, aldea tras aldea, ejército tras ejército. Y me llaman asesino. ¿Cómo hay que llamarlo cuando los asesinos acusan a los asesinos? Que levou a Keisman, tan noviño ademais, a África? Probablemente a propaganda que naquel momento recorría Europa, en donde se presentaban eso como unha potencia civilizadora. Os europeos tiñan a misión de civilizar África, civilizala e cristianizala, obviamente, é dicir, introducir os africanos nos valores occidentales. Como apunta Vargas Llosa, probablemente iso foi o que levou a Keisman ao continente negro. En todo caso, foi un home terrible, tremendamente apaixonado, non? Incluso exaltado, como demostrou ímpetu con que abrazou despois, máis tarde, a causa irlandesa. Desde logo, cando conoce a Conrad, en 1890, Keisman xa ten descoberto que a misión real dos exploradores, por exemplo de Stanley, non era o progreso das tribus africanas, senón que eran, e iso era a súa misión, eran a avanzadilla da infame explotación das tribus africanas. Acabou de alguna maneira comparando a situación de Irlanda, dificilmente comparable, pero ainda así, a situación de Irlanda, tamén bastante expoliada polos ingleses, pero sobre todo expoliada na súa cultura, a situación de Irlanda coa do Congo. En agosto de 1914 desatouse o Gran Conflito Mundial. O grupo de dirixentes do clan Nagae decidiron que Roger partise a Alemania. En 1916, Irlanda era unha provincia de Gran Bretaña e os intentos levados a cabo para instalar un sistema de autogoberno irlandés tiñan fracasado. Inglaterra achábase metida de cheo na Grande Guerra contra Alemaña e deceas de miles de irlandeses combatían como voluntarios e morrían nas trincheiras de Francia. Said he, I'm Roger Casement. I came to my native land. I mean to free my countrymen on the lonely Bannerstrand. They took Sir Roger prisoner and sailed for London town. El estivo ali, en Dublín, en plena refrega, de enfermeiro e asistente espiritual, indo do General Post Office ao cuartel xeral dende o cal Patrick Pearse e James Connolly dirixían o levantamento ás trincheiras de St. Stephen's Green, onde comandaba as accións a condesa Constance Markievicz. Por unhas horas, por uns días, toda unha semana, Irlanda foi un país libre. Pelexaban medio mortos de sede e de fame, xa case sen munición, e tiñan todas as súas esperanzas postas na realidade. Estaban dispostos a facerse matar e ao mesmo tempo viviron momentos de euforia, momentos incribles, de orgullo, de liberdade. Nada é branco e preto, querido, comentou Alice, nem sequer numa causa tão justa. Também aqui aparecem esses grises túrbios que tudo o anubram. O que máis lembra meu sobrinho, engadiu Alice, non son os tiroteos, as bombas, os feridos, o sangue, as chamas dos incendios, o fume que non os deixaba respirar, senón, sabes que, Roger? A confusión, a inmensa,
a enorme confusión que reinou toda a semana nos redutos dos revolucionarios. Il est un symbole. L'histoire est faite de symboles. O informe é demoledor. Ahora ben, é un informe para o momento. E desde logo, o informe de Keisman ten consecuencias. Ten consecuencias para a expoliación de África? Non, atemperouse. Digamos que foise menos cruel, pero a expoliación de África continuou e continúa. Ça m'est égal, vivre un seul jour et une nuit, si mes actes sont mémorisés,